se refire a unha aldea que eu non sei se coñecedes a Breda, a praia da Breda. Hai ali moi cerquiña, hai unha praia que se chama Alegrín, un areal, un pequeno areal, que, máis ben un pedregal, hoxe. E ali, fai varios centos de anos, había un pobo que vivían todos moi felices, dai o nome, Alegrín. Vivían, pero que pasa? Que non permitían que ningún estranxeiro formara parte do seu círculo. Un bo día, uns mariñeiros saían a primeira hora da mañá e atoparon ali na praia un home, ali tirado, medio morto, e o home suplicoulle axuda. Eles temerosos, claro, era un estranxeiro. Que fixeron? Nada, este non te damos ni auga, ni nada, que temos que afastalo para que non nos traiga o mal aquí para o povo. Entón, colleron unha barca e hai un illote que se chama Gabeira, que queda a menos de media milla ali da costa. E levaronlo para ali o abandonaron. Volveron, pero esa noite algo nunca visto, porque ali nunca pasaba nada, sempre era o tempo, todos felices. Unhas treboadas que ni os nenos sabían o que era iso. A xente medoñenta empezou a pechar as fiestras, meterse dentro ali das casas, e con isto sentiron un estrondo enorme, tamén. O mar nunca producía, viña do mar. Empezaron a asomar ali detrás da fiestra e unha gran mola que sale o illote Gabeiras ven e arrasa a praia. Diz que non se sabe moi ben se o que causou o fenómeno era Santiago ou Santo André. Aí hai dudas, non? Hai dudas. O certo é que desapareceu o pobo e hasta hoxe hai un cementerio nun lugar, mellor dito, que se chama Arruda, que dali moi pequeno. E isto os veciños xuran que é certo, que era o antigo cementerio dos habitantes de Alegrín. Pois din que cando chega a Semana Santa, pois todas as noites sinten as badaladas da campá, como moitas campás parecidas por Galicia, o seu laído, o seu choro, polo que aconteceu.